No vídeo anterior comezamos os mecanismos de defensa específicos, que era o sistema inmune, e falamos de que íbamos a estudar todos os componentes do sistema inmunitario. Órganos linfoides, células, que son os linfocitos, e antíxenos e anticorpos ou inmunoglobulinas. Entón, xa vimos os órganos linfoides e agora vamos a ver as células, que serían os linfocitos. Os linfocitos son un tipo de leucocitos e se poden atopar tanto na sangue como na linfa. A súa forma é un núcleo moi grande rodeado dun citoplasma que non ten gránulos e non poden emitir pseudópodos, polo que non poden fagocitar. Dentro dos linfocitos vamos a ter dous tipos principais no sistema inmune. Vamos a ter os linfocitos B e os linfocitos T. Os linfocitos B son os que se van a encargar da resposta humoral e os linfocitos T se van a encargar da resposta celular. Aquí vemos as células sanguíneas e aquí o que nos explica é que o que xa dixen que o linfocito é un tipo de glóbulo blanco, de leucocito, vale? Aquí temos a imaxe. Vemos que ten un núcleo grande e pouco citoplasma e non ten gránulos. E aquí o que vemos a diferencia física entre linfocitos T, os encargados da resposta celular, e os linfocitos B, encargados da resposta humoral. A continuación, imos ver as características de cada un deles. Os linfocitos B son un tipo de glóbulos blancos que se orixinan e maduran na médula ósea. E estes linfocitos se van a encargar tanto de producir anticorpos libres como da resposta humoral, que veremos máis adiante. Entón, cando o linfocito B se activa, pode producir células plasmáticas que producirán anticorpos ou pode producir células de memoria. Tanto as células de memoria como as células plasmáticas se van a acumular na cortiza dos ganglios linfáticos, que vimos anteriormente que formaban parte dos órganos do sistema inmunitario. Aquí vemos unha imaxe do que vos acabo de dicir. Cando se activa o linfocito B, pode dar lugar ás células plasmáticas que, a súa vez, darán lugar aos anticorpos ou poden dar lugar ás células de memoria. Todo isto tamén o imos ver máis adiante, explicaremos que son as células de memoria e todo iso. As células plasmáticas son unhas células grandes con un retículo moi desenvolto para que así se poidan producir os anticorpos. E cando se crean estas células plasmáticas se van a acumular nos órganos linfoides secundarios, pero van a vivir poucos días. Aquí vemos unha imaxe de célula plasmática. E aquí vemos outra. Por que sae aquí? Porque aquí estaría a médula ósea onde se forman os linfocitos B que logo cando maduran dan lugar ás células plasmáticas. E logo os linfocitos B de memoria o que fan é guardar o recordo do antíxeno, é dicir, da partícula extraña, e no caso de que o corpo se volva a poñer outra vez en contacto con este antíxeno, se van a activar. E teñen unha vida ilimitada, non como as células plasmáticas que duraban pouco tempo. Nesta imaxe vemos as células B de memoria. O segundo tipo de linfocitos máis importantes serían os linfocitos T, que tamén son glóbulos brancos que se orixinan na médula ósea, pero maduran no timo, ao contrario que os linfocitos B que maduraban tamén na médula ósea. Estos son responsables da inmunidade ou resposta celular. Existen varios tipos de linfocitos T. Primeiro vamos a ver unha imaxe xeral dos linfocitos. Esta sería a imaxe dun linfocito T.
Aquí veríamos outra imaxe. Vemos que teñen un núcleo moi grande, pouco citoplasma. Aquí vemos que os linfocitos T se subdividen en tres tipos. Os linfocitos TH, que serían os linfocitos T colaboradores, auxiliares ou helpers. Os linfocitos TC, que serían os linfocitos T citotóxicos ou asasinos. E os linfocitos TS, que serían os linfocitos T supresores. O primeiro tipo de linfocitos T serían os linfocitos T colaboradores, auxiliares ou helpers, e se denominan TH. O que fan é axudar aos linfocitos B activándoos para que así produzan os anticorpos específicos fronte a un antíxeno. Na súa membrana presentan glicoproteínas CD4 e o que fan é producir interleucina 2, que é unha sustancia que o que fai é que se diferencien e proliferen varias estirpes de linfocitos T diferentes e ademais fai que se diferencien os linfocitos B e así se transformen en células plasmáticas produtoras de antíxenos. De anticorpos. As células plasmáticas producen anticorpos. Os antíxenos, vedelo aquí. Os antíxenos son as sustancias que se introducen no corpo que queremos eliminar, vamos. O segundo tipo de linfocitos T serían os supresores, que se denominan tamén TS. E o que fan é inhibir a resposta tanto celular como a humoral. Recordade que a humoral a producían os linfocitos B e a celular os linfocitos T. Porque como inhiben esta resposta? Pois actúan de xeito contrario os linfocitos T colaboradores, atenuando a actividade dos linfocitos. E o último tipo de linfocitos T serían os citotóxicos ou asasinos, tamén denominados TC. E o que fan é destruir tanto as células tumorais como as células que están infectadas por virus. E as destruen liberando enzimas líticas. Os seus receptores son glicoproteínas CD8. Recordade que os linfocitos TH tiñan glicoproteínas CD4, pois os linfocitos T citotóxicos teñen glicoproteínas CD8 nas súas membranas. Hai un terceiro tipo de linfocito que está dentro do sistema inmune, traballa nel, que se denomina linfocito natural killer, NK, ou célula asasina. Aquí vemos unha imaxe do linfocito NK. Esta sería outra imaxe dos linfocitos NK ou células asasinas. Os linfocitos NK son células linfocíticas, pero non pertencen nin ás estirpes de linfocitos T ou B, é dicir, non os podemos clasificar dentro de uns ou dentro de outros, son diferentes. Tamén se forman na médula ósea, pero son grandes e teñen gránulos no citoplasma, así como as outras non tiñan. O que fan é, son capaces de recoñecer tanto as células propias do organismo como as células que están infectadas con virus ou as células que teñen cancro e eliminalas. Pero non as eliminan fagocitándoas, senón que o que fan é inyectarlles sustancias citotóxicas a estas células que quere eliminar e estas sustancias o que fan é provocar a destrucción deste tipo de células que non queremos no organismo. Outros compoñentes do sistema inmunitario serían os antíxenos. E os antíxenos son calquer sustancia extraña que entra no organismo e que o noso organismo vai a producir anticorpos contra el para loitar contra el e intentar destruílo. Normalmente están compostos por glicoproteínas, pero tamén poden estar compostos por polisacáridos ou por lípidos complexos.
Todos os tipos de antíxenos teñen unha parte que vai a ser a parte que se una ao anticorpo. Entón, esta parte se chama determinante antixénico ou epitopo. Vedes aquí nesta imaxe, este sería o antíxeno, é dicir, a sustancia extraña que entra no noso organismo, e estes serían os anticorpos que produxo o organismo para loitar contra este antíxeno. Esta zona por onde se une antíxeno e anticorpo se chama epitopo. Tamén hai uns pequenos compostos que se chaman aptenos que por sí sós non teñen capacidade antisénica, pero si se unen a unha macromolécula, sí que se transforman en epitopo. Pero iso, que os antíxenos, a maioría deles está formado por glicoproteínas, é dicir, a súa composición son glicoproteínas. Aquí temos os anticorpos ou inmunoglobulinas, que serían as sustancias do noso corpo que van a loitar contra esa sustancia ou organismo extraño que sería o antíxeno. Aquí vemos imaxes. Vamos a ver que hai varios tipos de anticorpos ou inmunoglobulinas. Estas serían imaxes, estos serían os glóbulos vermellos ou eritrocitos, e aquí estarían as inmunoglobulinas. Esta sería unha imaxe de inmunoglobulina en 3D. Aquí temos tamén os anticorpos. E agora imos ver que son e como é a súa estrutura. Entón, os anticorpos son unha familia de glicoproteínas, é dicir, están formados por glicoproteínas. Estas glicoproteínas son do grupo gamma globulinas ou tamén chamadas inmunoglobulinas, que se denominan IG. E segundo despois o tipo será IgE ou IG, xa o veremos, vale? Están distribuídos polo soro sanguíneo, é dicir, polo sangue, e se forman como resposta a un antíxeno específico. É dicir, cando o noso corpo entra en contacto co antíxeno, se forman os anticorpos, pero veremos cando se forman. Entón, que función teñen? Pois, recoñecer os antíxenos específicos e unirse a eles, e formar o complexo antíxeno-anticorpo. Cando se forma este complexo antíxeno-anticorpo, se van a activar reaccións defensivas que permiten destruir ao axente extraño, ao infeccioso, é dicir, o antíxeno. Como xa dixemos antes, que tiñamos linfocitos B, e que estes linfocitos B, cando se activaban, producían células plasmáticas que daban lugar aos anticorpos, pois entón as células responsables da síntese de inmunoglobulinas ou anticorpos son as células plasmáticas. Esta imaxe sería a imaxe dunha inmunoglobulina. Temos aquí o modelo 3D e temos aquí a representación. Aquí temos unha imaxe similar, tamén dunha inmunoglobulina, e agora imos ver todas as súas partes. Entón, as inmunoglobulinas están formadas pola asociación de 4 cadeas polipeptídicas, é dicir, 1, 2, 3 e 4. Estas están unidas entre sí por pontes disulfuro. Vedes aquí, ponte disulfuro, ponte disulfuro, ponte disulfuro e ponte disulfuro. Entón, na estrutura da inmunoglobulina imos distinguir unha parte proteica e unha parte glicídica. Vamos a ver primeiro a parte proteica. A parte proteica está formada por as 4 cadeas, e son 2 lixeiras, que son estas máis curtas, que son idénticas, e 2 cadeas pesadas, que tamén se denominan H, vale? Son estas máis longas. As lixeiras se denominan L tamén. Aquí
temos o esquema da parte proteica. A ver se vemos así as dúas e as podemos explicar á vez. Entón, estamos aquí, dúas cadeas lixeiras, idénticas, estas dúas. Teñen unha rexión variable, que sería esta, e unha rexión constante, que sería esta. E logo temos as dúas cadeas pesadas idénticas, teñen a rexión variable e a rexión constante, que sería isto. Esta parte tamén é constante. As dúas cadeas pesadas, é dicir, estas dúas máis longas, poden ser gamma, alfa, delta, épsilon e mu. E, segundo sexan unhas ou outras, pois vamos a ter 5 clases de inmunoglobulinas en mamíferos, que serían a inmunoglobulina A, a D, a E, a M e a G. Seguro que vos sona algo disto referente ao do coronavirus, porque para saber se nós estivemos expostos ou non, é dicir, se estamos sufrindo a enfermidade ou xa a sufrimos, fannos un análisis de sangue onde miran as inmunoglobulinas. E van a ver se tes un tipo de inmunoglobulina é que está sufrindo agora mesmo a enfermidade, e logo se tes outra, quer dicir que xa a sufriches e que xa tes anticorpos como para unha próximo contacto co virus. As rexións variables, que quedamos en que eran estas, teñen unhas secuencias peculiares propias de cada anticorpo, e son o sitio onde se unen ao antíxeno. E despois, as rexións constantes teñen todos os anticorpos a mesma información, si pertencen á mesma clase de inmunoglobulina, que é o que acabamos de decir. Aquí temos unha imaxe tamén de inmunoglobulina. Vemos o paratopo, que sería a zona de unión co antíxeno, a parte variable, a parte constante. Isto que acabamos de ver era a parte dos anticorpos, a parte proteica, pero tamén teñen unha parte glicídica, que sería, aquí a vemos, que está formada por cadeas de polisacáridos unidos covalentemente, aquí a rexión constante das cadeas H. E non se coñece con exactitude a súa función. Bueno, aquí varias cousas sobre as inmunoglobulinas. Que a clase de inmunoglobulina ven definida pola súa cadea pesada, é dicir, que, xa o dixemos antes, que segundo sexa a cadea pesada alfa, gamma, delta, épsilon ou mu, vai a ser un tipo de inmunoglobulina ou outra. Que a función que desempeña a inmunoglobulina ven definida pola rexión constante, é dicir, que está aquí a información. E a especificidade da inmunoglobulina fronte ao antíxeno ven definida pola rexión variable, é dicir, que dixemos que isto era o que variaba en cada inmunoglobulina, e por eso, segundo sexa dunha maneira ou doutra, pois vai ser específica para un antíxeno ou outro. Lo que yo os decía de que te miraban las inmunoglobulinas para saber si habías pasado la enfermedad o la estabas pasando, pues tenemos aquí un artículo. Se llaman pruebas serológicas porque dijimos que las inmunoglobulinas se encontraban en el suero sanguíneo. Entonces, lo que te miran son las inmunoglobulinas M y
las inmunoglobulinas G. Las M son las que indican que estás pasando ahora mismo la enfermedad, que son las que primero se producen, y luego cuando ya el cuerpo ya luchó bastante contra la enfermedad, luego se producen las inmunoglobulinas G, que serían las que quedan ahí para luchar contra próximos ataques. ¿Veis? Mira, actualmente existen en el mercado español más de 60 kits con marcado que detectan anticuerpos inmunoglobulina A, M o G frente al SARS-CoV-2. ¿Veis? Permiten distinguir en qué fase de la enfermedad está el paciente según la presencia de inmunoglobulinas M, infección aguda, o de inmunoglobulinas G, infección pasada. ¿Sabéis cómo lo podéis recordar? Pues inmunoglobulina M de malo, de que está sufriendo la enfermedad, inmunoglobulina G de good, de bueno, que es que tienes los anticuerpos preparados ya para luchar contra el próximo contacto con el COVID, con el coronavirus. COVID no. Fijaros. Inmunoglobulina M, la mala. Las técnicas de detección de anticuerpos son fundamentalmente, se llama ELISA, una técnica, bioluminiscencia y inmunocromatografías. Si sale positivo de inmunoglobulina M, significa que el virus está activo, positivo. Estos anticuerpos se encuentran principalmente en la sangre y en el líquido linfático y pueden darse a partir del día 7 de la sintomatología, aunque normalmente es a partir del 12-14 más fiable, porque tú estás en contacto con el virus, no el primer día ya tienes creadas las inmunoglobulinas M. Vale, se crean a partir de más o menos el día 7. Y luego la inmunoglobulina G, que es el anticuerpo que abunda más en el cuerpo, también se encuentra en sangre y otros fluidos y es el que brinda protección contra las infecciones bacterianas y víricas. Puede tardar un tiempo en formarse después de una infección o vacunación. Se detectan más tardíamente, a partir del día 10 de la infección, si bien a partir del día 15-20 encontraremos más resultados positivos. Entonces, si lo tenemos, es que estamos protegidos contra el virus. No se sabe aún cuánto tiempo dura estas inmunoglobulinas en el cuerpo, pero bueno, sería siempre una buena señal.